Aquí seguimos na granxa Eiroa de Sandra. Xa non son unha potra salvaje, agora voume converter nunha nai. Mirad o que teño aquí. E por que teño isto? Porque voulle dar de comer, de merendar. Como se chama? A Tirso, que é un dos últimos cordeiriños que naceu na granxa. Pero canto tempo ten Tirso? Creo que non ten ningún mes. Naceu a finais de marzo, así que ningún mes. Non lle imos facer sufrir. Como se fai isto? Mira, ti poslo inclinado, el xa mama. Isto dáseme un pouco mal a min. Inclina un poquinho máis. Sí, así. Ai, mira como vai. Ves, si é que non hai que ensinarlles, xa nacen aprendidos, son moito máis intelixentes que a nós. Xa che digo, mira, mentre temos aquí a Tirso merendando, quero que me contes, porque tes moitos animais, pero o importante é que os animais que tes son animais en perigo de extinción. Son todos razas en perigo de extinción. Estamos tanto, nas 4 asociacións, en Avimós, en Cachega, en Puraga, en Asovega, que é a das ovellas, precisamente, que son as que controlan o libro xenealóxico, e que se fan un pouco cargo de que non cheguen á extinción as razas, de que cada día medre un pouco máis o censo, fomentan o consumo, fomentan, as razas, as súas grandes ventaxas, porque son animais moi bons, moi adaptados ao noso medio en Galicia. Eu creo que son unha boa aposta, sobre todo pensando en xente que queira empezar ou que queira incorporar animais, seña para autoconsumo, seña para explotacións propias, son unha boa aposta para ter en conta. E ti antes, na anterior conexión, dicías, eu comecei con galiñas. Daquela non me mataron os meus pais, entón seguí, non? Claro, eu digo sempre, aínda non fai moito con unha rapaza para o xornal daqui de Lugo, ela ríase moito porque dixenlle, mira, ia traer, 10, 15 galiñas de mos, e o rapaz ofreceume unha incubadora enteira,